Choróns e choronas de Compostela, benvidos ao enterro deste meco, deste trapalleiro, deste mercader Mercosur. Tiña que ser, ves? Ti non escoitas como choran? Están chorando. Verdade que choran? Mira como choran. Pero non choran por ti, choran porque rematou o entroido. Non por ti. Ti ben que o tes merecido, que eres un langrán, un trapalleiro, un abusón, un borracho, un preguiceiro. Ainda que temos que reconocer que nos fixeches un grande favor, Grazas á túa presenza disfrutamos do entroido, andivemos por aí ruando e cantando, e mesmamente tamén andivemos bebendo e comendo todo canto quixemos. Grazas a ti, entroidiño, para eso serves, meco Mercosur, para eso serves. Ahora que ti te lo ben merecido, por lascivo, por bébedo. Ahora chega o final do entroido, e iso é o que choramos. Adeus, meu entroido, adeus, meu entroidiño. Ata domingo de Pascua, non comerei máis touciño. Iso sí que nos chora, iso que és ben fermoso, Presta como te fixo o grande Méndez, sempre tan proporcionado. Esa terra fermosa nosa, esa terra productiva, esa terra tamén de sacrificio para os que queren aproveitarse dela, eses tratorciños, eses Kubota, eses Lamborghinis, eses New Holland, eses John Deere, eses Valtra, magua que non haxe ningún barreiro, ni sequera queda ningún agria, ni un Supra 55 tampouco, pero que fermosura. Agora, a ti chegou o día e vas arder hoxe, e sabes por qué? Porque vas vestido con ese chapeu de europeo elegante, de europeo manda máis, espetando o sector cárnico patas arriba, que teñen que producir igual que fai 40 anos, o mesmo prezo de produción, o mesmo que o leite que teñen que producir os nosos labregos, tamén o mesmo por debaixo do custe de produción. Así que ti tamén vas a arder, o mesmo que vai arder Europa a converterse nunha faísca, nunha borralla. Chegouche a hora, meco. Ben, hoxe arderás, pero a quen se lle ocorre, meco? A quen se lle ocorre mercader, Mercosur, a todos esos mercaderes Mercosures, a quen se lles ocorre ter os tractores aos seus pés, ter os labregos aos seus pés? Que pretendedes? Non é que vedes que están cortando as estradas, non é que vedes que están protestando polas rúas, non é que vedes que calquera día marchan e deixan toda a terra erma chea de eucaliptos, e pasto do lume, e pasto do abandono. É que non o vedes, mercaderes Mercosures? Tendes que reflexionar. E como di aquel refrán maravilloso que temos todos, non hai mellor acordo ca o do trasacordo. Tende en conta, así que reflexionade e volvede cara atrás. Pero hoxe arderás, como tamén arderon os teus antecesores. O meco, por tradición, é un ser abusón, un ser que abusaba das mulleres, que usaba o dereito de pernada sobre todas elas, que inzaba de impostos, de trabucos, de traballos, de osas, de abusos sobre toda a xente, pero que un día xuntáronse todas as mulleres e colgárono dunha figueira. Despois, o día seguinte, cando a xente lle preguntaba quen matou o meco, a xente decía matámolo todas. Así que mañá, cando vos pregunten a todos e cada unha dos que estamos aquí quen queimou o meco, que diremos? Queimámolo todas. Quen queimou o meco? Quen queimou o meco? E agora baixademoste e levaremos por toda a fermosa
vamos a Compostela neses maravillosos e fermosísimos cabalos en esa carruaxe ata darche fin, ata converterte nunha faísca Mercader Mercosur. Viva a Troia de Compostela! ¡Viva! No es así, porque está una desgracia muy grande. Soy que acoplo, bichos. ¿Por qué acoplo? Yo no puedo acoplar con ninguém. Vamos a ir con las ladainhas. Mientras vamos chorando por el troito, no por ese desgraciado. O testamento como lo digo ao final. É ben suculento, ata hai pisos no ensanche. Aquí, onde estamos nunha capital. Alá vamos. Pero aí vai. Chorade, iso non é maneira de vir a montar. Hai que vir de negro con gafas ou así. Chorade porque se acabou o entroido, me queda igual, é que un desgraciado. Chorade así. Pero de que aburrides, mañá é no Cuaresma. Estes nunca unha igrexa entraron. Dalles igual. Sabedes o que é un enterro? Pero chorade, desgraciado. É terrible o que está pasando. Pobre Mequín. Ben, mentre se están situando a este pobre desgraciado que significa o entroido, que vai rematar hoxe para desgraza de todos cantos estamos aquí, vou ler as acusacións que se presentaron contra ele.
Acusatio primeira. Acusación manifesta por declaración popular o povo pídeche lume. Non podes ren alegar. Contra esta acusación moi ben argumentada non cabe recusación nin convén alegala. E agora repetide comigo. Imos de preguntar por que as arder? E nós diremos por borrachuzas, todos. Os dese lado tamén, a ver se non diferenciamos da dereita e da esquerda, participamos todos xuntos. Por borrachuzas. Por preguiceiro. Por gandulo. Por larchán. Por folgazán. Por abusador. E tamén por pechaleiro. Deus idmecum empregaba o condenado. A Igrexa non quere mecos, que non gusta dos pecados. Ben, feitas as acusacións pertinentes, só che queda o testamento que nos deixes a nós despois do teu pasamento. Testamento, atentos e atentas todas e todos, porque este é o testamento que nos deixa esta criatura. Testamento primeiro. Este é un momento solene. Nun enterro, a lectura do testamento é o momento máis importante, de acordo? Ben, a túa herdanza en Solares repartimos con xeito para quen teña ansia e sacarlles proveito. Para quen precise un piso, deixavos un no ensanche. Sen ascensor, nin ventás, nin cociña, nin garaxe. Deixavos toda a Alameda e o Paseo da Ferradura, as Marías na entrada e a estatua de Rosalía. Téstavos tamén o Franco, os bares e a hostelería. Ao rematar o entroido, acabouse a algarabía. Deixan vos os estudantes e as profesoras tamén, toda a universidade, para que vos divertades moi ben. Tamén esta praza vos deixo, para sentar e para falar. Cando pasen os coches, quen vos verá berrar. A fermosa zona bella, toda chea de turistas, baleiriña dos propios, pasto dos comisionistas, todo para vos. En testamento outorgo a cidade da cultura. Tende cuidado co vento que hai ali naquelas alturas. Tamén vos deixo en herdo a Praza do Obradoiro, coa Santa Catedral e tamén o consistorio. Todo para vos. E agora xa podemos proceder á queima deste pobre meco. Pero antes de máis nada, direivos unha serie de normas para a Cuaresma. Tamén o meu desexo de que vos libredes dos males. Irmáns e irmás, repetide comigo: libéranos todos xuntos, libéranos de virus, gripes e catarros, de subas de prezos de supermercado, de combustibles polo alto e pisos caros, de xuíces, médicos e abogados. E agora tendes que escoitar, prestando moita atención, as comidas que en rigor poderedes degustar, de acordo? Porque imos entrar na Cuaresma e temos que restringir os nosos alimentos, que vos vexo todos bastante cheos. E bastante cheas tamén, Ben, así que repetide comigo: sexa pro nobis.
Sexa pro nobis. A ver, vos non sabedes latín ou? Sexa pro nobis. Sexa pro nobis. Así, isto é latín galaico, de acordo? Unha deturpación, de acordo? A partir de agora estes son os alimentos que podedes comer. Mater troita, sexa pro nobis. Sexa pro nobis. Moi ben. Mater pescada, Sexa pro nobis. pater pan. Sexa pro nobis. Moi ben. E tamén mater auga, vino non se pode beber. Mater pro nobis. Mater divina raya, enténdese ben, Mater divina raya, sexa pro nobis. Mater lamprea, Sexa pro nobis. Mater peixe espada, Sexa pro nobis. Pater peixe sapo, Sexa pro nobis. Pater bonitus, Sexa pro nobis. Mater berza, Sexa pro nobis. Mater pataca, Sexa pro nobis. Mater leituga, Sexa pro nobis. Mater froita madura. Sexa pro nobis. Ben, e agora sí, amigos e amigas, imos proceder á queima deste MECO 2026. Recordade ben as restriccións que vos impuxen e comportadevos ben nas vosas casas e mañá a traballar, que non chove, de acordo? Lume! Por debaixo. Eso é o peor que se lle pode facer. Elegimos bien. Ya, también esperamos. Perderá usted. Mira, mira, mira. Para mí está más controlado.
Pues sí que tiene TNT. Pues sí que tiene TNT. Ay, mira. No, pues y ahí por la profe, porque Araceli muy guay. A ver si mañana voy al gimnasio. Mamá, abre el paraguas. ¿A qué no? Tengo miedo. Estaba haciendo San Isabel o a Multiuso. Claro, un Monti. Lo que pasa es que primero estaba sin coche. Listo. Fixemos do coche, fui a dar. Mira por las cosas estas. Que me dan miedo. ¡Hala! Sí, a mitad no.